Desde que existe, o home tivo que facerlle fronte ao perigo. Pero hoxe xa non son os animais grandes os inimigos máis perigosos do home, nin tampouco os pequenos. Os nosos peores inimigos son infinitamente máis pequenos: bacterias, virus, velenos, toxinas. Estes son algúns dos que debemos combater. Se nos instalamos no estómago podemos causar unha boa gastrite. Polo nariz é doado entrar. E non hai nada como un boa resfriado. Unha alerxia. De veras, non hai nada mellor para molestar a todo o mundo. Oh, pero non tanto como a gripe. Que me dicides dunha gripe combinada cunha boa febre? Eu digo que hai que valorar unha intoxicación alimenticia. Introducímonos facilmente, desenvolvémonos en problemas. As defensas non servirán. Por sorte estamos nós, as sentinelas do corpo, os linfocitos B, os linfocitos T, os polinucleares, os macrófagos e moitos outros. Para facelo máis sinxelo chamannos os glóbulos brancos. Somos arredor dun billón nun corpo humano, ou sexa, 200.000 veces máis que habitantes hai na Terra. E iso só nun corpo, para mirar por el, para protexelo contra todo o que lle sexa extraño e que lle poida ser nocivo. A maior parte de nós nacemos na medula ósea. Cada día vimos ao mundo 15.000 millóns de glóbulos brancos. Para os homes iso ven sendo o equivalente a 3 culleres de café. Mira esa gorda que ven aí. Fíxate ben. Xa vos é moita hora de ir á escola, a ver se aprendedes a comportarvos. Sí, xa teñen idade de aprender. Veña, rapaces, acabouse o xogar. Facede grupos de 4. Imos para a escola. E que é a escola? E que se fai ali? É divertida. Como dis que se chama? A escola dos glóbulos brancos é o timo. Xa tedes varias horas de existencia. Toca vos ir aprendendo un oficio. E o timo que é? E onde está? Que oficio? O timo é o órgano de formación das defensas do noso corpo. O voso oficio será o máis bonito, aprender a distinguir os amigos dos inimigos, combater e destruir estes últimos. A vosa existencia será apaixonante. Unha vida plena, xa veredes, aínda que dure pouco. Crédenme, veña, non podemos perder máis tempo falando. En marcha! Agora imos proceder a coñecer mellor aqueles que serán os vosos inimigos. Atención, é moi importante sabelos identificar a primeira vista. Aquí vemos virus de todas as clases. Necesitan as células do corpo humano para multiplicarse. Así que invádenas e destrúenas. Causan enfermidades como a gripe, o xarampón, os orellóns, a polio e moitas máis. Aquí temos nunha grabación dos nosos reporteiros de guerra a súa maneira de proceder. Tamén estaba a varíola. Pero grazas ás campañas de vacinación agora temos tropas preparadas que eliminaron este inimigo perigoso. Esperta, é moi importante coñecer os nosos inimigos. As bacterias instálanse en recunchos favorables para a súa proliferación. Causan a tose ferina, difteria, tuberculose, meninxite e moitas enfermidades máis.
Aquí temos os estafilococos ou cocos. Son temibles porque aprenderon a resistir moitos medicamentos. Hainos que destruir sen piedade. Pero atendo ao que din, senón non va recoñecer os nosos inimigos. Pero tamén hai bacterias beneficiosas, amigas que o corpo necesita. Estas son millóns e axudan a dixerir os alimentos, a fabricar as vitaminas. E claro, estas non as hai que atacar nunca. Tenente Psi, veña vostede ata aquí, por favor. Ás súas ordes, coronel. A Tenente Psi é unha axente moi brillante da nosa policía e vai vos presentar algúns dos vosos amigos, dos vosos compañeiros de viaxe. Durante os vosos desprazamentos, algunha vez teredes que penetrar nos vasos sanguíneos. Para nós, os linfocitos ou glóbulos brancos é moi doado, porque somos moi maleables. Os nosos amigos do plasma sanguíneo son proteínas, lípidos ou graxas, azucres, sales minerais, vitaminas e moitos máis. Fixádevos que representan máis da metade do sangue. Case todos son alimentos do corpo e o corpo necesita constantemente unha gran variedade de materias porque está en renovación continua. A outra metade do sangue son os portadores de oxíxeno, que é o carburante dos motores das células. E estes portadores son os que lle dan ao sangue a súa cor. Son os nosos amigos os glóbulos vermellos. E as pequenas plaquetas que reparan as feridas e regulan a fluidez do sangue tamén son amigas nosas. Toda esta poboación tan amable está totalmente desarmada. Unha das nosas funcións é defender este pequeno mundo dos nosos inimigos. Tedes que entender que é importante saber a quen hai que atacar e non enganarse nunca. Xa ten pasado que por mor dunha mala formación iso causa anemias graves no corpo humano. Así que atendede ben. Que pasa? Que se presente o Capitán Pedriño, que se presente o Capitán Pedriño. Ás súas ordes, coronel. Achegues aquí, capitán. Preséntovos un heroe da nosa policía nuclear, o Capitán Pedriño. O capitán falarávos dos vosos compañeiros de loita. Como xa vos explicaron o coronel e a Tenente Psi, a nosa tarefa é loitar contra todo o que sexa alleo ao organismo, os intrusos, os invasores. Entre nós, os glóbulos brancos, hai especies diferentes. Os linfocitos de tipo B combatemos o inimigo lanzándolle os nosos anticorpos. Podemos soltar 2000 por segundo. 2000 por segundo, oiches iso? Oh? E todos están destinados a un único tipo de inimigo. Señor, quero dicir, capitán, por que é un único tipo de inimigo? Porque educamos as nosas defensas para o contacto con ese inimigo en particular, así que non recoñecen outros inimigos. Aquí o xefe de anticorpos, Metro. Manda algo, capitán. Explique que son. Sí. A ver, nós somos específicos para virus da gripe tipo C, pero temos especialistas en todos os campos. Algúns moi parecidos a min, é doado confundirse. En fin, amigos, teño que desculparme, pero é que agora temos visitantes. O deber chámame, pero non soamente o deber, tamén o prazer de cumprir co deber, está claro. Adiante. Señor, capitán, se só hai unha nave de policía e moitos inimigos, como o facemos? Unha pregunta excelente. Primeiro, nunca quedamos moito tempo sós, porque os outros veñen de seguida. E tamén está a mitose, o desdobramento. Vaya, como fan?
E tamén contamos coas nosas letais unidades T. O seu modo de actuación é diferente. Os que sexades destinados a estas unidades non esquezades que debedes combater moi preto do inimigo. E que non vos esqueza avisar da situación á nosa central, que pode enviarvos unidades B que dispoñen de armas de longo alcance. Todo isto representa unha parte pequena dos glóbulos brancos. A maior parte forman aos nosos aliados fiais, os polinucleares, que combaten directamente e non dubidan en fagocitar. O noso mellor amigo, o Tenente Gordecho. Sí, somos la infantería de combate. A ver, nós non nos andamos con sutilezas e todos os golpes están permitidos. Claro que non hai que ser de estómago delicado. Esa é a nosa vida. Dentro do corpo humano, non encontramos só invasións de hordas inimigas. Tamén pós, lixos, residuos, toxinas varias... Tratar de modo axeitado estas materias alleas ao corpo humano é principalmente tarefa das nosas unidades de fagocitos. E tamén das nosas prezadas axudantes, as unidades macrófagas. Con elas queda todo limpo. Lixos, partículas variadas, virus, bacterias... Poden con todo. Pódese dicir logo que son os que máis branco lavan, eh? E para branquear non lles fai falta ferver. Pois sí, engolen de todo os glóbulos fagocitos, inimigos mortos ou vivos, mesmo amigos algunha vez. Os basófilos, que combaten as alerxias. En marcha! Entre os que nos axudan non me quero esquecer do pequeno interferón, un mensaxeiro ultra rápido. Corre a informar os seus veciños cando hai unha célula invadida. Onde anda este? E así dalles tempo a preparar a defensa. Moitas grazas por acompañarnos. Invasión de virus. Todos os defensores aos seus postos. Todos aos vosos postos. Unha alerta pequena de sector. Non é nada grave. Seguimos. Para combater con utilidade debemos saber quen é amigo e quen é alleo ao corpo. En caso de dúbida, recordade que todas as células dun corpo humano están sinaladas cun marcador HLA idéntico. Ningunha outra célula do mundo pode posuir este documento. A ver os vosos carnés de identidade. Aquí está, coronel. Aquí o teño. Está, coronel. Mire aquí, o meu. E logo eu, por que non teño carné HLA? Porque vos non tedes núcleo. Pero todo o mundo sabe que os glóbulos vermellos son amigos nosos que nunca atacan a ninguén e nunca se lle ocorrería a ningunha sentinela do corpo ben instruída meterse con vos. Xa, e que pasa coas mal instruídas? Tranquilo, colega. Tes tamaño para te defender. Estamos aquí para protexervos, Emo. Ai, sí. Vale. Para defender os glóbulos vermellos e os outros elementos do sangue debedes introducirvos nos vasos sanguíneos. A Tenente Psi xa vos explicou que é posible.
Sí, a nosa plasticidade, a do noso revestimento, é tal que nos permite escapulirnos por todos os lados. Así que non o dubidedes. Imos facer agora algunhas probas. Dicidemo que vedes na pantalla. Virus perigoso. É iso? Coco, Bacterias estafilococo. inimigas, hai que destruílas. É iso? A ver ti, que ves ti na pantalla? Unha bacteria perigosa que hai que eliminar. Vaya, vaya. Se atendes á clase no canto de estar soñando. Vostede ten que repetir a clase, rapaciño. Os demais podedes marchar. Bo traballo. Ai, como me gusta É ir moi de divertido ir de paseo. paseo, verdade? É das máis bonitas do Gústame corpo. moito. E ir todos así Ai, mira xuntiños está como moi van ben. eses dous. Son che ben Ai, graciosos. mira como xogan, mira como xogan. Mira, que xeitiño. Imos facer das nosas. Agora, agora. Oi, oi, oi. Non, non, por favor. Ai, ai. Veña, cadetes, un pouco de disciplina. Preparádevos para atravesar a parede. Mirada á dereita, como para as 3. Unha célula sospeitosa. Que debedes facer? Célula anormal, tenente, aparencia maligna, crecendo, risco de tumor. Destruir inmediatamente. Ben observado. Destrucción inmediata. Moi ben feito, rapaces. A vixilancia das células en transformación é unha das nosas tarefas importantes. Grazas a nós, non invaden as células normais. Aquí estamos ante a vea xugular e ímonos infiltrar. Seguídeme. Dirixirémonos á vea cava superior e ao corazón. O noso obxectivo, o pulmón dereito. Estamos chegando ao corazón, aurícula dereita, agarrádevos, que se vai a banear. Estades todos? Moi ben, seguimos cara ao pulmón. Zona 37. Aquí comezará a vosa primeira misión, cadetes. Ímonos separar e cada un de vos patrullará pola súa conta. Veña andando, pero mantedo o contacto. Ai, como me presta isto, que ben.
Abren os bronquios, un pouco de aire fresco. Aquí patrulla T-14, na superficie interna dun bronquiolo do pulmón dereito en contacto co mundo exterior. Todo está en calma, tenente. Permaneza atento, está nunha zona de risco alto. As partículas grandes son rexeitadas, pero atento aos invasores. Adiante. Non hai ninguén á vista. Viña. Achegadevos, non teñades medo. Viña, viña, non hai inimigos á vista. Ala, a traballar. Obxectivo, células da mucosa. Ou se armaremos unha bronconeumonía. E xa está. Que é iso de aí que estou vendo? Tarde, amigo. Chegas moi tarde. Xa somos milleiros e milleiros. A ti pareceche que isto vai quedar así, pequechiño. Aquí patrulla T-14. Sí, alerta, infección viral. Sector 37C. Virus 340 identificado. Envíen reforzos con urxencia. Vale, número 14. Glóbulos brancos competentes en marcha. Espera. Acción de retraso. Que pasa? Non o ves claro? É que cos medios que temos non podemos facer moito. Espera un pouco, xa verás. Ai, pero vos sodes linfocitos B, iso cambia o todo. Xenial, iso sí que é eficacia. Pero os malos tamén son moitísimos. Non aprendiches nada na escola. Sabes que podemos multiplicarnos. Acabades de participar nunha acción rutineira. Número 14. Felicito pola súa valoración excelente. A infección está controlada. Como vedes, a defensa do organismo está feita de vixilancia, de información e de coordinación. Veña, que nos esperan outras tarefas. La vie.